unha nova convocatoria da Irmandade Xurídica Galega celebrouse no Pazo de Fonseca, en Compostela, reiterando o compromiso coa defensa da lingua galega no ámbito xurídico. Dona Maruxa Monteagudo Romero deu a benvida aos asistentes facendo un relatorio dos acordos recollidos pola Xunta Directiva, chamando posteriormente os novos irmandiños e irmandiñas que públicamente reafirmaron o seu compromiso coa defensa da lingua galega no exercicio das súas funcións. Na sesión que celebrou a Xunta Directiva da Irmandade o pasado 13 de marzo de 2024, logo das oportunas deliberacións, decidiuse dedicar esta nosa reunión anual a unha dobre homenaxe. Por unha banda, a recoñecer a singular traxectoria do noso colega de Lugo, don Alberto Xulio Rodríguez Feixóo, que no decurso da súa longa destacada traxectoria profesional como abogado, foi un dos pioneiros da utilización do galego como lingua xurídica e, ademais, arredor del, fixo agromar un colectivo de xuristas que tamén asumiron e asumen esa nobra tarefa. A Xunta Directiva considerou que ten méritos sobrados, que o fa merecente do nomeamento de Irmandiño de Honra e da distinción da insignia de ouro da Irmandade, que se lle impoñerá ao longo deste acto. A Xunta Directiva tamén decidiu solicitarlle ao noso destacado irmandiño de Lugo, o abogado Xosé Manuel Fernández Varela, que interviñese nesta asamblea para ilustrarnos sobre a figura do homenaxeado. Por outra banda, tamén se decidiu recoñecer o traballo desenvolvido polo colectivo de abogados, algún deles honranos hoxe coa súa presencia, que, co apoio de varios historiadores, asumiron a tarefa de iniciar a reivindicación de diversos bens integrantes do patrimonio histórico galego que durante a ditadura, por medio de varios procedementos, foron dar as mans dos Franco. Tema sobre o que nos falarán os nosos compañeiros dona Consuelo Castro Rei e don Carlos Amoedo Souto, que ademais forman parte integrante do colectivo que nos referimos. Finalmente, a Xunta Directiva solicitoulle ao noso compañeiro don Luís Villares Naveira que interviñese neste acto para reflexionar sobre os retos aos que nos enfrontamos como membros desta Irmandade. Pero, en primeiro lugar, e antes destas intervencións, daremoslle solemne entrada ás nosas irmandiñas e irmandiños que hoxe se incorporan á asociación. Dona Cristina Amado Verdes, abogada. Comprométome a utilizar e defender o uso da lingua galega na miña actividade profesional, consonte cos obxectivos fundacionais da Irmandade Xurídica Galega, no marco da Constitución e do Estatuto de Autonomía de Galicia e con pleno respeto aos dereitos dos cidadáns. Don Xil Afonso López Pérez, abogado. Comprométome a utilizar e defender o uso da lingua galega na miña actividade profesional, consonte cos obxectivos fundacionais da Irmandade Xurídica Galega, no marco da Constitución e do Estatuto de Autonomía de Galiza, e con pleno respecto aos dereitos dos cidadáns.
Dona Lorena Fonteboa Carricova falou en nome das novas e dos novos irmandiños. É unha honra para min e para todos os novos irmandiños e irmandiñas, en nome de quen vos dirixo estas palabras de agradecemento, estar hoxe aquí e pasar a formar parte desta irmandade que arrexunta dúas cousas tan fermosas como son o eido xurídico e a lingua galega. Pero non só é iso. O máis importante é que arrexunta un grupo de persoas cun denominador común, a loita incansável pola defensa dos dereitos e intereses das nosas xentes e o noso patrimonio máis querido, a nosa lingua. Todos nós recibimos un legado único e temos a obriga de conservalo e, sobre todo, de preservalo, para evitar que sufra o dano máis grande ao que hoxe en día se ve exposto, que é o relevo xeracional. Para iso está a Irmandade Xurídica Galega, continuadora dunha tradición de xuristas defensores do uso da lingua, da nosa lingua, do galego, daquelo que máis nos identifica e dignifica, a que hoxe nos unimos coa finalidade de dar continuidade á nosa idiosincrasia. E fago xunto aos meus compañeiros de despacho, pois teño a gran sorte de formar parte dun grupo de letrados cos que comparto tamén a defensa do noso idioma, como signo máis elemental da nosa dignidade profesional. Sinto-me unha afortunada de nacer e vivir en Galiza e o mínimo que podo facer pola miña nazón é dignificar e promocionar a súa razón de ser, recordando as verbas dun grande alentador do galeguismo de preguerra, Antón Vilar Ponte, que nos ensinou que a nosa lingua é o camiño de ouro da nosa redención e do noso progreso. Sen a lingua morreremos como pobo e nada significaremos endexamais na cultura universal. Eu penso que as únicas setas que van sempre rectas a furar o branco do futuro son aquelas que se lanzan valéndose do arco da nosa lingua, xa que só entón nos mostramos orixinais. Eses que viven de costas ás orixes dificilmente poderán redimirse da servidume do mimetismo. Que cousa máis orixinal que a lingua dun pobo xerada por accións e reaccións seculares entre o home e a natureza para facelo diverso no universo? Tamén, naturalmente, os nosos parabéns ao compañeiro e amigo ao que ben merecidamente se vai homenexear neste acto. Don Luís Villares Naveira, na súa intervención, fixo unha proposta de traballo coa finalidade de darlle unha maior proxección e dimensión á Irmandade Xurídica Galega. Para lle dar a obra construída pero inacabada de Irmandade Xurídica Galega a dimensión que aínda lle falta para poder cumprir a función que veu chamada no mundo da xustiza e no mundo do noso país. Pasada a luz que desprende o lenzo da Irmandade Xurídica Galega, pasada pola auga que é a lingua, elemento que nos aglutina hoxe, a descomposición en cores do Arco da Vella vai en dúas direccións, e permítame a licencia poética. Responder á cuestión de para que nos serve a nós e para que lle serve ao país a Irmandade Xurídica Galega. Como lembrades moitas e moitos, a Asamblea Constituínte de Celanova de 2008 e aquel paseo triunfal ata a casa de natal do noso insigne e homenaxeado Curros Enríquez que rematou no mosteiro de San Rosendo, aínda franqueado pola gloriosa pintada de Celso Emilio Ferreiro Adiante Semanario, enxergou de man dos impulsores e impulsoras da Irmandade as primeiras cores deste feixe de luz que queremos ser hoxe. O vermello ben podía ser a función de difundir a idea do compromiso cívico, colectivo e público dos e das que estamos no uso normal do galego na actividade xurídica en Galicia, facernos ver na sociedade galega ao servizo da súa xente comprometidas cunha xustiza máis democrática e máis próxima, epítetos imposibles onde o galego sexa unha lingua allea e marxinal. O alaranxado podía ser a idea de nos coñecer entre nos mesmas e entre nos mesmos, sabéndonos parte de algo máis grande que o noso propio compromiso particular. Nós non somos quixotes, cada un de nós contra un muiño. Non estamos sós, sen o mar e sen o barco, nós. Non, este proxecto fainos sentir parte dunha irmandade, como galegas e galegos, e ben sabemos que a unión tomba torres e castelos. Da conciencia anterior podería xurdir a cor amarela como consciencia de constituir un pequeno grupo de presión ou cariñosamente presión amable para reclamar máis facilidade no acceso ao galego na xustiza e, en definitiva, ferramentas para facer ben o noso traballo. O verde ten sido, tamén sen dúbida, a función de crear, cos traballos publicados ao longo dos anos, aínda vimos de recoller unha aí na entrada do acto, dun corpo escrito, documentado, que compile, sistematice e construa a conciencia colectiva de galeguidade xurídica ao longo da historia. Historia que, como se porá de manifesto neste acto, é fundamental para avanzarnos como país. Non foron poucas as achegas ata agora que nos teñen reportado a Irmandade, o que evidencia o éxito dun proxecto impulsado por Carmen Vaquero,
por Xaquín Monteagudo, por Pepe de Teis, por José Juan Barreiro, por Chelo Castro, por Benito Montero, por citar só algúns dos seus máis senlleiros fundadores. Pero, con ser esta condición necesaria, seguramente en 2024 non é condición suficiente, non resulta suficiente. A esta paleta seguenlle faltando seguramente cores para a finalidade que está chamada de cumplir, de galeguizar completamente a xustiza no noso país. Se queremos pintar un Courel imaginario, como fixo a querida Euricho Pereira, compre ir máis alá da néboa e buscar novos destellos de luz. En efecto, é unha evidencia e unha verdade incómoda que moitas irmandiñas e irmandiños, logo de asistiren a esta asamblea, pois desconectanse completamente da Irmandade, non volven facelo e decae o seu interese ao non percibiren unha maior actividade que este propio acto anual, necesario, meritorio, sen dúbida, pero se cadra insuficiente para a función que poderíamos estar chamadas e chamados a cumprir. Como dixo Castelao, non lle poñades tachas á obra mentres non se remata, o que pensa que está mal, que traballe nela. A obra non está mal, a obra está ben, a obra é imprescindible, pero está sin rematar. Por iso é hora de que as que e os que nos sintamos con ganas deamos un paso adiante para completar esta paleta de cores para un futuro de esperanza para o galego na xustiza e no mundo. A moitas de vos lanzámosvos a pregunta hai 15 días, case como unha paráfrase daquel gobernante norteamericano. Non te preguntes que pode facer a Ixuga por ti, senón que podes facer por ti na Ixuga pola normalización lingüística na xustiza. Da síntese das achegas realizadas por todas as persoas que nos escribistes, colectivamente ou particularizadamente a min, coido que podemos sintetizar as 3 cores que nos faltan para completar este proceso esplendoroso de creación do Arco da Vella. O azul podería vir representado por un xiro estratéxico do papel social da Irmandade, que requeriría máis presenza pública ao longo do ano en actividades que fosen non só de recoñecemento a xente que anteriormente traballou en galego, senón creando un discurso público que dé a coñecer as necesidades e carencias que temos todos os operadores xurídicos para traballar en galego e garantir a cooficialidade lingüística da cidadanía. Este discurso público debería estar estructurado como mínimo sobre 3 piares. En primeiro lugar, explicar de forma pedagóxica onde está o problema. Transmitir que ten solución e que esta solución busca única e exclusivamente garantir os dereitos lingüísticos recoñecidos constitucionalmente. E, finalmente, sinalar quen é a autoridade ou a entidade que ten na súa mao o cambio que tanto necesitamos. Este xiro estratéxico non debería ser só externo, senón que necesariamente debería de ser interno, porque fai falta xente que o sosteña, e para isto compren 2 cores máis na nosa paleta. En primeiro lugar, a cor anil daría necesariamente unha maior actividade interna ao longo do ano para, dunha banda, pensar e redactar as propostas e acudir aos diferentes foros a presentalas e, en segundo lugar, para establecer unha sorte de voluntariado interno e externo para axudar a pasar a traballar en galego a quen dá o paso, para resolver dúbidas e tamén, porque non, para desafogar, que é moi necesario moitas veces nesta tarefa non sempre doado. O presidente da Irmandade, don Xoaquín Monteagudo Romero, faloulle aos asistentes sobre o proceso de recuperación dos bens expoliados a Galicia pola familia Franco. Entro en materia. A recuperación dos bens posuídos irregularmente pola familia Franco foi unha reivindicación longamente sentida pola sociedade galega que paradoxalmente non viu luz ata aí ben pouco tempo, pasados máis de 40 anos da morte do dictador. Esa demora temporal ten unha explicación, e a explicación témola que buscar entre as reflexións que os historiadores están a facer sobre o período da transición española. Quizáis ninguén a expresou mellor que o hispanista Paul Preston nun acto que tivo lugar hai pouco tempo na British Academy de Londres. Ali dixo que a transición política española deseñouse literalmente sobre a amnistía e o esquecemento, e que os integrantes daquela xeración, especialmente as súas elites políticas, se dixeron uns a outros que non querían saber nada do que fixeran no pasado eles nin os nosos pais, e o que querían era construir un Estado democrático, e se para iso era preciso esquecer o pasado, que había que esquecelo. Foi como se a lei de amnistía do ano 77 non só cubrise as responsabilidades penais, senón tamén cubrise as tropelías de toda caste que se puderon ter cometido por parte da élite política da dictadura. Eu fui un testemunho inconsciente desa realidade cando nos primeiros anos da miña trayectoria profesional, en 1986, sendo secretario xeral do Concello de Santiago de Compostela, co alcalde que foi Xerardo Estévez, as 2 famosas estatuas do Pórtico Exterior da Gloria se exhibiron aquí na cidade con motivo da declaración de Santiago como Patrimonio da Humanidade. Xa naquela época,
Ao acabar a exposición, o Goberno Municipal reflexionara sobre a posibilidade de reclamar a titularidade das estatuas, pero cando se consultou en Madrid, en concreto se lle consultou a un distinguido xurista que era catedrático de Dereito Administrativo e secretario de Estado de Administración Pública, aquel personaxe quedou totalmente pampo, arregalando os ollos para nós, porque non lle entraba na cabeza que o Concello iniciara acción ninguna nese sentido, e creía, así non lo dixo literalmente, que a cousa era inviable e probablemente politicamente inoportuna. Como sabemos agora, foi necesario que transcorreran 40 anos, casi o mesmo tempo que durou a ditadura, para que unha xeración nova abandonase aquela perspectiva de pasividade e acometese o labor de recuperar a memoria do pasado inmediato ou consideralo un acto de xustiza imprescindible para comprender a historia do presente. Nese contexto é no que en Galicia se promove a reclamación dos bens posuídos irregularmente pola familia Franco, empezando polo Pazo de Meirás, a Casa Cornida da Coruña e as dúas estatuas do pórtico exterior do Pórtico da Gloria da Catedral de Santiago. É evidente que polo lapso de tempo transcurrido e polas singulares circunstancias fácticas en que se produciron as apropiacións, o traballo de reunir datos e probas que as demostraban resulta especialmente complicado. E aí, a parte das dificultades xurídicas naturais ás que se enfrontaron os abogados, entrou o traballo interdisciplinar cos historiadores. É de salientar tamén que se tiveron que dar unhas circunstancias políticas determinadas, nas que non entrarei para non ferir susceptibilidades, pero que permitiron que ao final todas as institucións galegas se involucraran positivamente no proxecto. Iso exixiu paciencia e comprensión, así como unha imprescindible presión dos movementos cidadáns pola recuperación, movementos que tamén merecen un recoñecemento público e expreso polo seu labor. Neste contexto, vou vos transmitir o sentimento dos historiadores cos que tiveron ocasión de conversar e que hoxe foron remisos a intervir neste acto para non restarlle protagonismo ao noso gremio. Soliñaron os historiadores que o seu traballo adoita resultar incómodo para moita xente e que o seu esforzo investigador provoca enfados e cabreos cando se adentran no pasado inmediato e que contalo á luz do presente ten as súas complicacións, especialmente cando se trata de asuntos enleados e complexos como o que nos ocupa. Consideran que o xeito en que se pasou dunha ditadura de 4 décadas á actual democracia propiciou que se deixasen unhas zonas grises sin clarificar, porque despois de novembro de 75 a maioría social o que quería gañar era un réximen de liberdade semellante ao dos países europeos da nosa contorna, pero que neses afáns se deixáronse marcar algo tan sinxelo como unhas liñas vermellas que distinguirsen entre as prácticas políticas da dictadura e as da incipiente democracia. Case medio século despois, se non se marcaron esas liñas, naquel tempo, o xeito máis obxectivo e profesional de acceder a elas só podía ser a través dos notarios do pasado, que son os historiadores. Un papel que posiblemente recoñecido de forma implícita pola maioría da sociedade, pero que explícitamente acadou a súa mellor expresión na colaboración protagonizada por eles nestes procesos sobre a devolución ao dominio público dos bens posuídos irregularmente pola familia do dictador. O Estado e as demais institucións, a través dos seus servicios xurídicos, reclamaron a devolución como un acto de xustiza. Os historiadores facilitaron os materiais consistentes en explicar como era realmente aquel pasado da ditadura e esa argumentación, moitas veces minusvalorada como un simple relato, foi imprescindible para clarificar as rotundas diferencias entre as prácticas establecidas nun e noutro tempo sobre as responsabilidades de quenes ostentaban daquela a máxima autoridade do Estado. Conclúen a reflexión dos historiadores coa afirmación de que posiblemente non haxa moitos outros casos en España e no mundo occidental onde o seu saber, o coñecemento e o método de análise dos profesionais do pasado fora tan relevante nunha cuestión xurídica deste calado e que, desde logo, para o seu gremio, a primeira sentencia sobre o Pazo de Meirás de setembro de 2020, polo peso otorgado ao traballo profesional deles, foi un premio, un recoñecemento ao seu rol cívico. Fíxose claro o feito de que a historia, o coñecemento con rigor do pasado, é útil. Unha historia aplicada que axuda a comprender o noso presente e facilita a súa mudanza co obxectivo de apuntalar espazos comuns da sociedade e gañar dignidade democrática. Retomo ahora as miñas palabras para acabar a miña intervención e, en nome da Irmandade Xurídica Galega, como recoñecemento do seu traballo, aínda que só sea un recoñecemento simbólico, é obrigado a citar, aínda co risco de esquecer injustamente a alguén, os nomes dos letrados e xuristas que participaron nos traballos de reivindicación. No caso do Pazo de Meirás, en nome do Estado, a Xunta de Galicia e o Concello de Sada, foron os abogados do Estado, doña Consuelo Castro, doña Adela Álvarez e don Javier Suárez. Os letrados da Xunta de Galicia, doña María Isabel Novo e don Guillermo Folgueral. O letrado do Concello de Sada, don Miguel Torres Jac, e Xavier Ferreira, xerente da Universidade, que tamén se responsabilizou dun traballo a respecto deste tema na Diputación Provincial da Coruña.
No caso das estatuas do mestre Mateo, en nome do Concello de Santiago, é necesario citar a don Manuel Cutrín Domínguez, director da súa asesoría xurídica, e a don Iñaki Bilbao Castro, letrado da mesma asesoría. No caso da Casa Cornide, en nome do Concello da Coruña, é salientable a intervención de don noso compañero Carlos Almoedo Souto e de don José Busto Lago, catedráticos da Facultade de Dereito daquela universidade, e de don Carlos Aymerich, profesor titular tamén dela, que elaboraron o extenso, moi ilustre estudio xurídico sobre que se basa a reivindicación. Moitos dos aquí citados, así como don Daniel Lorenzo Santos, coengo e director da Fundación Catedral de Santiago, e doña Belén Hernández, xerente da Fundación da Cidade de Santiago, forman parte da comisión asesora que continúa estudiando co estudo das estatuas do mestre Mateo. Todos estes xuristas foron apoiados por historiadores e equipo de historiadores, dos que compre citar a don Emilio Grandío e don Xosé Manuel Núñez, catedráticos de Historia Contemporánea desta Universidade de Santiago, don Ricardo Gurriarán, doutor en Historia Contemporánea tamén por esta universidade, don Ramón Izquierdo Perrín, catedrático de Historia da Arte, e don Francisco Prado Villar, profesor e investigador distinguido. Tamén é xusto salientar aquí o traballo desenvolto polos historiadores don Carlos Bobío Urquidi e don Manuel Pérez Lorenzo, en particular a través da súa obra Meirás, un pazo, un caudillo, un espolio. A todos eles que conste o noso profundo agradecemento e gratitude. No acto estiveron presentes don Javier Suárez, abogado do Estado na Coruña, director da demanda do Pazo de Meirás, e don Miguel Torres, abogado do Concello de Sada, a quen se lle fixo entrega de senllas insignias de prata da Irmandade en agradecemento ao seu traballo. Don Carlos Amoedo falou en nome dos xuristas que durante anos pelexaron pola restauración pública do patrimonio ilícitamente acadado pola familia Franco. A finais do mes de maio deste ano, un pequeno colexio de 3 persoas integrado por Rebeca Blanco Rotea, Teresa Nieto e un servidor, acabábamos un informe pericial que lle encargara o xulgado de instrucción número 70 de Madrid ao Consello da Cultura Galega para que informáramos a ese xulgado sobre os inventarios dos bens mobles que están integrados ou que forman parte do expediente da demanda reivindicatoria que iniciou a Avogacía do Estado para culminar, despois de moitos avatares procesuais, a plena integración de todo ese patrimonio integrado no Pazo de Meirás ao dominio público. Presentamos ese informe, defendeuse por parte de Rebeca Blanco en vista ás conclusións dese informe. A cousa foi intensa, como vos podedes imaginar, porque a familia Franco nunca deixa de aproveitar unha ocasión para amargarlle a vida procesalmente a todos aqueles que deciden poñer en tela de xuicio o seu dereito por la gracia de Dios de seguir posuindo todos os bens mobles do Pazo de Meirás. Ao longo da redacción dese informe pericial eu tiven a ocasión de facerme moitas veces a seguinte reflexión. A mí pareceme mentira que 18 anos de que empezáramos as primeiras reunións na Consellería de Cultura e Deportes para afrontar o tema da declaración BIC do Pazo de Meirás, pois 18 anos despois todavía sigamos pelexando procesualmente por restituir íntegramente todo o patrimonio do Pazo, non? Houbo que agardar 30 anos despois da morte de Franco para que os poderes públicos galegos comezasen a batalla pola recuperación do carácter público deses bens. E a propia tardanza de 30 anos, curiosamente coincidente co prazo de sucapión legal de bens inmobles sen xusta causa e sen boa fe, pois testemunha un dos tabúes que máis pesa hoxe sobre a nosa democracia. A amnesia inducida respecto da súa propia orixe nunha longa ditadura establecida tras unha rebelión militar e unha dura guerra civil. Vista en perspectiva, a recuperación para o público dos bens apropiados pola familia Franco mostra 3 fases. A primeira é a delimitación da propiedade mediante a súa patrimonialización cultural, isto é, mediante a imposición do conxunto de cargas e obrigas inherentes á súa declaración como ben de interese cultural. A segunda fase non é outra que a recuperación da titularidade dominical dos bens. E finalmente a terceira fase, coido, é a súa declaración
como lugares de memoria democrática, esa nova categoría que introduce a Lei de Memoria Democrática do ano 2022 e que, ao meu modo de ver, vai ser a terceira e última fase que poda restituir finalmente en toda a súa complexidade a recuperación de todos estes bens para o patrimonio público. A historia contenciosa do Pazo de Meirás é o mellor testemunho destas fases. A incoación e declaración das Torres de Meirás como BIC na categoría de sitio histórico, por decreto 299/2008 de 30 de decembro, foi no seu momento un empeño coido que valente. Non hai máis que ver a cantidade de escritos e recursos que nos presentou naquela altura a familia Franco para que non seguiremos adiante naquel momento. É xusto recoñecer coido o esforzo de Abel Soto, alcalde de Sada, e da Conselleira de Cultura e Deporte, Ánxela Bugallo, por abrir un camiño difícil que só moitos anos despois chegaría a render os seus mellores frutos cando o Estado, a través da Avogacía Xeral, asumiu tamén o empeño de exercitar unha acción reivindicatoria abrindo a segunda fase que comentaba, construíndoa sobre a natureza demanial dos bens da xefatura do Estado e a súa afectación ao patrimonio nacional. A sentenza 137/2020 do 2 de setembro do xulgado de primeira instancia número 1, obra de Marta Canales, é un triunfo que non tería sido posible sen a participación de excelentes xuristas, compañeiros e compañeiras e vos ditames históricos periciais que souberon traducir en boa técnica xurídica a conciencia social e democrática do noso tempo sobre a necesidade de exercer, mesmo 50 anos despois, a xustiza transicional que nos foi furtada, creo que ilícitamente, no ano 1976. Dona Consuelo Castro Rei salientou o labor do colectivo de abogados e historiadores na defensa da causa da devolución dos bens expoliados pola familia Franco, subliñando a importancia da xustiza e da protección do patrimonio cultural galego. En primeiro lugar, gustaríame salientar que a presentación desta demanda require unha cousa fundamental que é a vontade política. Ata o momento en que se empezou a preparar a demanda, houbera moitísimas reclamacións, moitísimas manifestacións, moitísimas escritos, manifestos, pedindo que se intentase a restitución do Pazo de Meirás, pero sempre bateran cun muro. A reclamación do Pazo de Meirás dos Franco era un labor que ninguén quería asumir. Resultaba incómodo, resultaba desagradable, resultaba comprometido. De feito, co goberno anterior, a Deputación da Coruña mandara a Patrimonio Nacional un estudo histórico xurídico moi ben trabado, que dera lugar a unha petición de informe á Avogacía do Estado de Patrimonio Nacional que en folio e medio dixera que o Pazo de Meirás nunca fora propiedade do Estado. A petición da Deputación da Coruña pois foi parar a papeleira como pasaba sempre. Xa co novo goberno, que como todo mundo creo que sabe, tiña un especial interese no tema da memoria histórica, creouse no Ministerio de Xustiza a Dirección Xeral de Memoria Histórica, por primeira vez un órgano administrativo encargado destes temas. Xusto por esas datas, en agosto do ano 18, recibiuse no Ministerio de Xustiza unha carta do Conselleiro de Cultura da Xunta de Galicia na que se daba traslado dunha moción que aprobara o Parlamento de Galicia para pedirlle ao Estado, en concreto a Ministra de Xustiza, que como xefa, como superior xerárquica do Director Xeral de Memoria Histórica e da Avogacía Xeral do Estado, que fixese o necesario para que se exercitasen as accións oportunas para a recuperación do Pazo. Isto que normalmente, repito, batería contra un muro, porque esa é a historia de España nas últimas décadas, caeu nas mans do Director Xeral de Memoria Histórica, que falou conmigo e dixome: Chelo, podedes estudar isto seriamente. Dixenlle que naturalmente. Formei un grupo de 5 abogados do Estado, xente da Coruña e xente de Madrid. En primeiro lugar,
pedín aos servizos consultivos da Avogacía Xeral do Estado que estudaran o tema. Faciliteilles tamén, a parte do informe que nos achegaba o conselleiro da Comisión de Expertos que elaborara o informe para o Parlamento de Galicia, fixenlles chegar tamén o libro de Carlos Babío e de José Manuel Pérez Lorenzo, Lito, Un pazo, un caudillo, un espolio, non sei se é esta orde do título, que me parecía que era moi revelador, porque daquela teño que dicir que ninguén sabía absolutamente nada da historia do Pazo de Meirás, como se demostrou no proceso de elaboración da demanda que logo contarei. Os servizos consultivos da Avogacía do Estado tardaron un mes en facer un estudo xurídico en condicións, un estudo xurídico moi profundo, e cando me chamaron e dixeronme que xa estaban en condicións de trasladarme as súas conclusións, levei unha gran alegría porque me dixeron que eles pensaban que había posibilidades de defender xurídicamente a reivindicación para o Estado do Pazo de Meirás. E chegamos á conclusión de non facer informe ningún e pasar directamente, se nos autorizaba polas autoridades competentes, á redacción dunha demanda, entendendo que a elaboración dun informe podía dar pistas ao inimigo sobre o planteamento xurídico que queríamos facer. Foi entón cando artellamos o grupo de traballo entre compañeiros de Madrid e de Galicia para empezar a redacción da demanda, que se revelou extremadamente dificultosa. A situación de partida que tiñamos era a de que o Pazo de Meirás estaba inscrito no rexistro da propiedade a nome da filla de Francisco Franco. E o título para a inscripción era unha escritura do ano 1941, no que a daquela propietaria do Pazo de Meirás, a viúda do fillo de Emilia Pardo Bazán, lle vendera a Francisco Franco Bahamonde o Pazo de Meirás. E con esa escritura de compra-venda, Francisco Franco inscribira no rexistro da propiedade o ben o seu nome. O cal era, obviamente, unha dificultade considerable para proceder á reivindicación. Outra dificultade importante era o tempo transcurrido, estamos falando de case 80 anos, e, finalmente, a escuridade e a falta de información que existía sobre toda a vida xurídica do Pazo de Meirás. Había unha especie de brétema, unha néboa na que ninguén sabía moi ben que era aquelo, que pasara, non se coñecían datos históricos, non se coñecían datos oficiais, non había prácticamente documentación ningunha, e esta era a nosa situación de partida. Durante o acto, don Alberto Sullo Rodríguez Feixóo foi recoñecido como irmandiño de honra pola súa destacada traxectoria profesional en galego, facendo a súa louva ao compañeiro de despacho, don Xosé Manuel Fernández. Que vos podo decir que non coñezades de Alberto Rodríguez Feixóo? Non vou a cansar a vosa atención, sí que quero decirvos porque eu creo que efectivamente merece este recoñecimento. Non me vou a referir, porque creo que non é necesario, a súa traxectoria no ámbito político, no ámbito parlamentar. Creo recordar que durante 4 legislaturas nas cales, como sin duda sabedes, presentou infinidade de preguntas, intervencións, participou en proxectos legislativos e no que a nós máis representa ou máis afecta, por exemplo, no desenvolvemento, no proxecto da Lei de Dereito Civil de Galicia. El me decía ainda outro día que despois resultou modificada en relación ao seu traballo en diversos aspectos. Bueno, non me vou a referir efectivamente a esa faceta que seguramente todas e todos os membros da Irmandade conocedes perfectamente. Sí que me gustaría referirme a algunhas anécdotas que efectivamente son as que o fan merecedor, non anécdotas, sino a esa forma de vida que o fai merecedor deste recoñecemento. E para eso, empezaría dicíndovos que el non se criou nin estudou en Galicia. Como sabedes, criouse e estudiou en Barcelona, adonde, como outras moitas familias, foran o seu pai e a súa mai para probablemente procurar un futuro mellor para os seus fillos. Eso sí, no que adoita non ser, digamos, a costume,
en troques de quedarse por ali ou de entrar ao mellor ao servicio de unha empresa, de exercer en Cataluña, inmediatamente volveuse, eu creo que ao día seguinte, prácticamente de rematar os estudos, volveu para Galicia e, en fin, volveu para Galicia e eu creo que a primeira de cambio, digo a primeira de cambio porque tardou realmente moi pouco tempo, convertiuse en abogado ao servicio dos traballadores. Digo ao servicio dos traballadores porque foi a súa actividade profesional toda a súa vida, que compaxinou tamén coa súa actividade política e parlamentaria. E, ademais, exerceuna, vou non dicir, con independencia, porque viviu tamén ao servicio daquelas entidades para as que traballaba momentos realmente convulsos que el sorteou e soupo preservar a súa independencia. Hai unha cuestión que así me gustaría comentarvos con relación á súa chegada, que el, como sabedes, casou, namorouse de unha catalana, tamén abogada, que foi socia e compañeira nosa no despacho, e unha cuestión, curiosamente, el, por suposto, sabe falar catalán, fala catalán con absoluta normalidade, eso quere dicir que os que exercemos con dignidade ao propio tamén recoñecemos con esa mesma dignidade o alleo, o que non nos é propio, pero que realmente temos que respetar. E iso é tamén unha característica súa. Bueno, non só eso, eu acompañeino en algúns viaxes polo mundo adiante e aparte de eso, eu sei que se defende perfectamente en algún outro idioma, en francés ou en inglés, por exemplo, non? Constame, e vos lo quero decir. No ano 1989, bueno, eu conocino no ano 1987, nun pequeno despacho de unha organización sindical con unha ristra de 20 ou 30 personas agardando para recibir a súa consulta. Xa era, en aquel momento, un letrado laboralista recoñecido en toda Galiza, e 2 anos despois dese momento, no ano 1989, fundouse o que foi a nosa empresa, o noso despacho, no ano 1989, decía, non? Celebramos fai uns días cos compañeiros, a maior parte deles aquí presentes, celebramos os 35 anos da existencia de Foro Abogados, non? Por que vos conto isto? Porque recordo que nunha, se non na primeira ou na segunda reunión que celebramos os 4 fundadores, Ana Osa, Fernando Somoza, Alberto e un servidor, adoptamos un acordo. E ese acordo foi que usaríamos exclusivamente a partir dese momento o idioma galego en todos os nosos escritos, diante de todos os xulgados e tribunais de Galicia. E así o fixemos, todos nós. Certamente podo dicirvos que non é fácil vivir con dignidade e usando o teu propio idioma. Efectivamente é fácil nesas ocasións que vos dicía con persoas como as que estades aquí, as que cando vos encontramos mostramos o debido respeto porque evidentemente merecedes moitísimo, pero non é sempre fácil aguantar o tipo e por eso eu vos diría que estamos ante unha persona que aguantou o tipo en ese aspecto toda a súa vida e en todos os frentes da súa vida, o personal, o político e o profesional. Quero comezar agradecendo á asociación e, por suposto, a súa dirección esta distinción que creo, sinceramente, que é excesiva. Creo e manifesto así públicamente porque creo que é excesiva. Síntome moi honrado, evidentemente, pero pareceme que non fixen máis que traballar co meu idioma e defendelo en todos os ámbitos. Iso non me parece que teña que ser recoñecido públicamente por ningunha asociación, aínda que, repito, agradezo o detalle de todos vos. Quero agradecer tamén, por suposto, aos meus compañeros de despacho, porque este labor non é só individual, non podería ser
individual, non sería froitífero se fora así, pero sí que tiven a sorte de que no despacho Foro Abogados se entendeu dende o primeiro momento que isto debía ser así e se me acompañou nesta defensa do idioma. Polo tanto, un por un, agradezo a Manuel, a Paloma, a Noelia, a Marta, a Lorena, a Patricia, a súa comprensión e o seu acompañamento nesta tarefa. Por suposto, non podo por menos que tamén agradecer ao meu compañeiro, colega, socio e amigo Xosé Manuel, que me acompañara durante estes 35 anos e que fixera a louvanza inmerecida que fixo neste acto. Quería manifestar que, efectivamente, seguindo un pouco as palabras do propio Xosé Manuel, eu non son máis que unha gota neste mar de xuristas e de galegas e galegos que pretendemos que o noso idioma non fique no esquecemento, que non seña unha lingua morta, senón que siga sendo unha lingua viva. Por ser somente unha gota, reitero que creo que non son merecente de ningún tipo de recoñecemento, nin moito menos nomeamento de irmandiño de honra. Pero bueno, aquí estamos, é o que hai, e temos que aceptalo. Para min, falar na lingua galega é o máis natural do mundo. E falo de mundo porque cada persoa que habita neste planeta ten como xeito natural de expresarse falar na súa lingua. Seña de donde seña. Falamos de puntos máis lonxanos, de Asia, de América, de África. Todo o mundo ten o seu idioma. E o máis natural é que cada persoa se exprese na súa propia lingua. E iso é o único que fago eu. Expresarme na miña lingua. Nunca me costou porque no meu entorno familiar, en Barcelona, onde nacín, sempre se usou a lingua galega. É a lingua na que me criei, na lingua que se falaba na miña casa, que toda a miña familia falaba sempre, por tanto, non é en absoluto un esforzo para min dende o primeiro día empregar a miña lingua. Non me costou nada. E por que non me costou nada? Porque é xustamente a miña seña de identidade. Espero e supoño que tamén será a lingua a vosa identidade. É aquelo co que vos identificades, co que nos identificamos. Polo tanto, non é difícil expresarse nunha lingua que te identifica e que te dá identidade, que é o meu caso. O secretario xeral de Política Lingüística, don Valentín García Gómez, resaltou o papel fundamental que xoga a Irmandade Xurídica Galega no compromiso coa defensa e promoción da lingua galega e o patrimonio cultural do país. Moitas grazas, señor presidente da Irmandade Xurídica Galega, reitor, membros de toda a equipa directiva, componentes desta asociación na que a Xunta de Galicia e todas as entidades, pero principalmente a Xunta de Galicia, que temos a responsabilidade de impulsar o uso da lingua galega, a inclusión da nosa cultura como a cultura propia nun ámbito tan complexo, tan difícil a veces de inducir cambios nel como é o ámbito da xustiza, e no que os últimos anos, como agora apuntaba o noso homenaxeado Alberto Feixóo, pois se teñen producido avances, aínda que seguramente non todos os que quixeramos, ou todos os que contábamos, ou todos os que nos gustaría as persoas que traballamos a prol do impulso e da promoción da lingua galega, pois temos conquerido algúns pasos e un dos importantes é esta xuntanza anual que celebra a Irmandade todos os anos aquí en Compostela. Haberá que facer moitas máis accións, moitas máis actividades, como comprenderán, xa foi referido no transcurso deste acto, o secretario que representa a Xunta de Galicia neste acto tócalle case sempre máis de escoitar que de contar, pero unha vez oídas todas as partes, imos sempre coa
co peto cargado pois da planificación, das cuestións necesarias. Hoxe encargouse de facelo dunha forma bastante profusa, emotiva e abundante Luís Villares, de todo canto nos queda por facer, pero tamén hai que dicir que a implantación tecnolóxica, a renovación necesaria de programas como a Minerva, con algúns xo fixemos, como foi o LexNet, as posibilidades que nos abre agora o portal xurídico ou o propio proxecto nos de inteligencia artificial, que vai ser todo un revulsivo no tratamento de textos, nas traduccións simultáneas e nas traduccións de voz a texto e de texto a voz. Creemos que van impulsar notablemente esta incorporación da lingua galega ao ámbito xurídico. Pero o máis importante é o que está aquí hoxe neste nobre Salón de Fonseca. O máis importante sodes vós todos e todas. E aí fago un chamamento especialmente, como xa se fixo anteriormente, especial, sobre todo ás novas irmandiñas e algún irmandiño, como se apreciou antes con moita precisión, que é o uso da lingua galega nos xulgados e no ámbito da xustiza por parte de todos os operadores xurídicos. Hoxe vemos aquí como xuízas, fiscais, asesores xurídicos, abogados, secretarios xudiciais e da administración local se incorporan manifestando a esa intención perdurable, duradeira e decidida a incorporar a lingua galega. Se usamos a lingua galega no ámbito xurídico, se facendo virtude dunha das máis básicas leis do mercado, que se hai demanda vai haber oferta, imos ter que dende as administracións públicas, como non pode ser de outra maneira, como xa estamos facendo, pero impulsar máis aínda esa incorporación. Moitísimas grazas a todos e a todos por facelos posible, tamén a Alberto Xulio Rodríguez Feixóo por toda esta trayectoria, que é a boa mostra de que é posible facelo, é posible traballar en galego, é posible facer unha brillantísima, exitosa carreira dunha forma sublime. Expoñelo aquí tamén aos que vos ocupades, como cada ano, por traer os temas de actualidade dos que se fixo unha referencia, como fixo Consuelo Castro, nosa amiga Consuelo Castro, e Carlos Amoedo, polo medio ameaza vírica ao secretario xeral de Política Lingüística. Teño feito moitísimas advertencias como a doxe nunca, pero dentro da amizade que nos une sabemos os dous como o alcance que teñen eses virus, que non son máis que os do aprecio, do achegamento persoal e o respeto intelectual, por supostísimo. Moitísimas grazas, señor presidente da Irmandade Xurídica, ao señor reitor que aquí hoxe tamén nos acolle, a todos pola vosa presenza hoxe aquí. Seguiremos traballando, contade sempre con noso apoio, coa nosa presenza, como pode ser case como un irmandiño máis, e que sigades nesta traxectoria no día a día, que é o máis importante, nos lugares onde vos toque facer xustiza ou impartir coñecemento xurídico, facendo uso desa lingua herdada das xeracións que nos precederon e que temos a obriga de transmitir ás xeracións que tras nos han vir. Nada máis, moitas grazas. O reitor da Universidade de Santiago de Compostela, don Antonio López Díaz, pechou o acto reivindicando a necesidade de que se fale máis a lingua galega para poder mirar cara ao futuro. Pois agradecendo e estando encantados de que a Universidade sirva unha vez máis de marco para a celebración da Asamblea Anual da Irmandade Xurídica Galega. É unha satisfacción enorme contemplar, ademais, que cada ano somos máis. Por lo tanto, benvidas e benvidos as novas e novos irmandiñas e irmandiños que nos acompañan, porque siga habendo traballo por facer, moito traballo por facer. E eu vou facer 3 comentarios telegráficos sobre algunhas das cousas que a mí me parece. Temos que recuperar consensos. Se fósemos quen de 41 anos despois volver a estar todos de acordo co que se di no preámbulo da Lei de Normalización Lingüística, teríamos ganado moito. Solo li un párrafo. Un dos factores fundamentais desa recuperación, fala da recuperación de Galicia a raíz da aprobación da Constitución e demais, é a lingua, por ser o núcleo vital da nosa identidade. A lingua é a maior e a máis orixinal creación colectiva dos galegos. É a verdadeira forza espiritual que lle dá unidade interna á nosa comunidade. Únenos co pasado do noso povo, porque del recibimos como patrimonio vivo, e uniranos co seu futuro, porque a recibirá de nós como legado de identidade común. E na Galicia do presente serve de vínculo esencial entre os galegos afincados na terra nativa e os galegos emigrados polo mundo. Non sei se hoxe seríamos capaces de conseguir que unha
manifestación como este tivese o apoio de todo o Parlamento, como tuvo naquel momento, e sobre todo o apoio de toda a ciudadanía que nos fai falta. E esta é a segunda peza, ou a segunda idea que a mí me preocupa. Fai 40 anos falábase de normalización pensando que había que facer que o galego que se falaba no pobo chegase ás institucións e a todos os ámbitos. E hoxe temos que pensar que o mellor temos que empezar a facer normalización en sentido diferente. Fálase galego, ao mellor, nas institucións e nas aulas, pero cada vez se fala menos galego na poboación. Se nos falta eso, todo o que faigamos os demais, cando non teñamos esa forza detrás, servirános de moi pouco. E remato xa, tenen que falar galego tamén as máquinas, dixo o secretario xeral de Política Lingüística. Se miramos para o futuro, temos que seguir falando galego todos, seguir conseguindo que moitos máis falen galego, pero temos que tamén darlle ao galego igualdade de oportunidades para desenvolverse nesta nova realidade, que é esta realidade tecnolóxica no que as máquinas teñen que falar e entenderse en galego. E se elas falan e se entenden galegos, que as usamos, falaremos e entenderémonos en galego. Parabéns a Alberte por este recoñecemento, por esa trayectoria, que fai moito porque seguir mantendo ese facho do galego cada día, é un exemplo para moitas e moitos, parabéns, e un agradecemento tamén a Consuelo Castro polo labor feito e que senta pois orgulloso que nos sentimos dela, e tamén estamos moi contentos de que volva a vir a traballar en Galicia como nós, porque hai moito traballo por facer tamén aquí.